Que tal? Benvidos, benvidas a este primeiro Galicia en Xogo do mes de outubro deste ano 2022. Hoxe imos afrontar a tradición olímpica galega dende outro prisma. Imos falar do olimpismo e habitualmente facémolo sobre o camiño dos nosos deportistas de cara aos Xogos Olímpicos, neste caso de París 2024, de maneira fundamental, pero hoxe imos abordar a actualidade olímpica, o olimpismo, a simboloxía, o que significan os Xogos Olímpicos dende outro prisma. Xa o fixemos algunha vez dende o punto de vista comunicativo, da xestión deportiva, incluso máis alá do deporte, dende o que é o ámbito da marca deportiva que supón uns Xogos Olímpicos para unha cidade, para a cidade organizadora, ou simplemente o impacto económico que pode ter os Xogos Olímpicos tanto a nivel individual do deportista como ao nivel global das marcas que deciden unir o seu nome á historia do olimpismo. E hoxe imos abordar os Xogos Olímpicos, o olimpismo, a tradición histórica do deporte dende o seu nacemento, dende o nacemento dos Xogos Olímpicos, dende outro prisma, que é o prisma social e cultural. Ímonos trasladar a Grecia Antiga para coñecer máis sobre a orixe, non só deportiva, senón cultural, social e incluso intelectual dos Xogos Olímpicos, para coñecer como esa orixe, que se sitúa para case todos nós nese ano 776 a.C., influe na actualidade. E non só no programa olímpico, hai moitos deportes que, pois, evidentemente, están nese programa olímpico e que teñen a súa raíz neses Xogos Olímpicos da Antigüedade, pero tamén como influye e que nos queda daquela Grecia e de aqueles Xogos Olímpicos na cultura occidental actual. E para iso, para saber máis sobre os Xogos Olímpicos e sobre a súa irrupción na Grecia Antigua e que nos poden trasladar ou que legado nos pode deixar o olimpismo ás xeracións deste século 21, imos falar con Fernando Domenech, catedrático de secundaria, traductor, escritor, profesor, é dicir, por tanto, na súa traxectoria profesional ten moita influenza sobre as novas xeracións e tamén impulsor é un dos pois digamos que máximos expoñentes da campaña que leva a cabo a través das redes sociais a plataforma SOS Clásicas, que busca pois manter viva ou darlle visibilidade á cultura grecolatina e busca pois trasladar á nosa sociedade a necesidade que todos temos, non que ten só a cultura grecolatina, senón que temos todos de facer uso da nosa historia para nos proxectar cara ao futuro, é dicir, de utilizar o coñecemento que nos legaron os gregos para sermos mellor sociedade. E entre iso, legáronos os Xogos Olímpicos, que é pois a base deste programa que facemos cada sábado aquí na sintonía da Radio Galega. Fernando Domenech, que tal? Moi boas noites. Moi boas notes, Toni. Os Xogos Olímpicos legáronnos moitas cousas, para os que falamos de deporte, legáronnos deporte, fundamentalmente, e moitas disciplinas que se manteñen no programa olímpico, pero tamén nos legaron moitas cousas que os vencellan co ámbito cultural, porque é máis que unha expresión deportiva. Xa foi na época antiga, xa foi na Grecia clásica, e segue sendo algo máis que unha simple expresión deportiva, non? Sí, hai moitas similitudes, semellanzas, pero tamén hai algunha diferencia moi notoria, Por exemplo, o carácter religioso que tiñan os Xogos Olímpicos na antiga Grecia. Falamos tamén de Xogos Olímpicos, pero, bueno, había unha serie de 4 xogos, entre os que estaban os olímpicos, chamados xogos panhelénicos, e aí sí, por exemplo, hai unha semellanza que o barón de Coubertin, cando retomou a fin do século XIX a idea dos xogos, quixo imitar que, igual que participasen todos os gregos panhelénicos, que participase todo o mundo, todos os países, non? Estes xogos panhelénicos eran 4 en realidade, eran os xogos sísmicos. Sí, porque é importante, non, sinalar eso. Todos coñecemos os Xogos Olímpicos, pero o que era a práctica deportiva ou os festexos deportivos non se restringían únicamente ao que hoxe coñecemos como Xogos Olímpicos, non? Había moitas modalidades, moitas disciplinas. Os gregos eran uns apaixonados deste tipo de, digamos que, reunións deportivas, non?
sí, a ver, déxame citar os 4 Sí. por completar a idea, que son os sísmicos, que se celebraban en Corinto, os nemeos, que se celebraban en Nemea, e os píticos en Delfos, dedicados a Apolo, e despois os olímpicos en Olimpia. Entón, todo este circuito tiña que estar completado en 4 anos. Esa é unha cousa tamén herdada clarísimamente Sí. polos que retomaron os xogos. É unha cousa que evidentemente herdaron porque a tradición que recuperaba, como apuntabas, Pierre de Coubertin así o sinalou. Na súa orixe, falabas do carácter religioso, que evidentemente diferencio é moito, non, da actualidade. Quizáis sobre o papel é a principal diferencia que vemos, máis alá da comercialización, inda que, bueno, poderíamos encontrar incluso Bueno, algunha similitude, non? Comercialización, evidentemente o capitalismo Non non existía, non? capitalista. Pero sí é certo que no inicio era algo máis aristocrático conceptualmente, a nobreza, de gañar o héroe, que eran considerados como héroes prácticamente, non? Pero despois xa empezaron a aparecer premios, recompensas, eso foi facendo perder un pouco o verdadeiro espírito olímpico. Pero, bueno, sustancialmente era unha gran honra para os gañadores, que lle daban tamén nome ao ano, porque os gregos tiñan o calendario en función das Olimpiadas. Era unha grandísima honra tamén para Para a as polis cidades, a que non? Sí, pertencía para a polis. para a polis a que pertencía o atleta vencedor. Sí, a todos os atletas, cando facemos historia, recoñecémolos polo seu nome e o seu lugar de orixe, non? Históricamente. Hmm, hmm. A nós tamén na actualidade encántanos as medallas, pero non se queren facer os esforzos necesarios para obter as medallas Bueno, aquí... económicos e de entrenadores. En cambio, en Grecia sí, era unha cousa moi seria. Entón, eles eran seleccionados, por supuesto, homes, aínda que hubo os xogos chamados Éreos ou Ereos, dedicado en honor da deusa Hera, a muller de Zeus, para mulleres, pero era unha cousa moi pequeniña. Entón, os organizadores seleccionaban mozos, fillos de gregos libres, cidadáns e demais, non? E eran asignados a un chamado pedotriba, que era o seu adestrador. E entón tomábanse moi en serio a tarefa de adestralos para que podesen render ao máximo e representar moi ben a súa polis. Estaba eu pensando que se seguimos buscando similitudes, vincular ou vencellar o nome do deportista e o seu lugar de orixe, se lle damos a volta á actualidade, incluso podemos atopar unha similitude no que é a comunicación, que é o ámbito que a min me que a min me ocupa neste caso, Fernando, a ti non tanto, pero a mí sí. Evidentemente, os Xogos Olímpicos é un proceso, non sei se na Grecia antiga pasaría, ou seguramente era diferente, non? Pero aquí é un proceso que focaliza moito no que é comunicativamente dentro dos medios de comunicación a atención, claro, aquí en Galicia, donde focalizamos a atención? Pois nos deportistas galegos que participan nos Xogos Olímpicos. Evidentemente, a comunicación en Grecia era outra, pero supoño que a significación e o simbolismo que tiña cada atleta na súa polis de orixe, pois non diferiría moito do que pasa hoxe en día, non? Non, sen dúbida. De todas maneiras, vou arrimar a auga meu muiño e hai que ter en conta que na antigüedade a literatura, os autores son un medio moi importante de transmisión, non as velocidades de vértigo de agora, non? Pero hai literatura e de enorme calidade referida ás Olimpiadas. Está o poeta Píndaro, coas súas olímpicas, que son unha serie de poemas dedicados a vencedores de diversas probas. Entón, bueno, eso é unha maneira tamén de difundir, de espallar a nova, no? E a celebración dos vencedores. Se che pregunto, Fernando, que teñen de especiais ou que tiveron de especiais os gregos para nos legar 3.000 anos despois un evento deportivo coa significación que ten os Xogos Olímpicos e que iso pois no mundo do deporte sexa agora mesmo o maior escenario planetario no que nos podemos atopar, que me dis? Que tiñan de particular ou por que
a súa paixón polo deporte e a práctica deportiva? Vou empezar polo segundo, porque interésame diferenciar aquí. A súa paixón pola práctica deportiva é unha cousa que está moi clara. É dicir, é unha sociedade guerreira e aristocrática, de orixe guerreira e aristocrática, con unha gran vontade de se defender de ataques de outros povos e de perder a súa liberdade. Entón, os exércitos eran os propios cidadáns os que combatían. Entón, os xogos, o deporte, era unha maneira de ter adestrada a poboación. De acordo? Con respecto a isto, tamén me gustaría citar algo que é moi interesante, é o feito de que facían deportes pidos. E iso se reflicte na arte, na escultura. De feito, os escultores andaban por aí, como din os meus alumnos, pipeando polos gimnasios e tal, para ver os mellores corpos, para facer esa idealización que fan os escultores cos corpos dos atletas, non? Sí, seguramente entón, o que máis recordamos, ao mellor é o Doríforo, non? Que é o maior exemplo, non? Sí. Ou un dos grandes exemplos, non? Que podemos recordar. O Discóbolo, exactamente. La Proxiomenos. O feito este é un feito moi interesante. Grecia é a primeira civilización que adora exhibirse espida, os homes espidos. Por qué? Porque é a mostra dese corpo adestrado, ese corpo adestrado para defender a liberdade e a cidadanía. Entón, é que é un orgullo, aparte de que é estético e fermoso, pero eles exíbense orgullosos porque son cidadáns e teñen que advertir aos demais que non nos ataquedes porque estamos en perfecta forma. Bueno, isto con respecto á segunda parte da pregunta. Con respecto á primeira, é un meto os olímpicos na nacionalidade grega global, de acordo? E vouche contar unha anécdota que dice que tiveron de especial. Mira, eu entendín que tiveron de especial, tiven a sorte de facerse aí en uns cantos anos un curso pagado pola Unión Europea, programa Erasmus e tal, na Illa de Paros, que é unha auténtica preciosidade e que non ten as aglomeracións turísticas de Santorini, outras, ¿no? Santorini, Mykonos e demais, claro. ¿No? É maravillosa, recomendo a todos os ointes de Radio Galega a Illa Tomamos de Paros, nota. Formidable. Toma nota. Entón, bueno, un día fixemos unha excursión, todos os profes participantes e tal, e eu estaba bañándome cos outros nunha cala paradisíaca e tal, en ese ambiente coas cigarras cantando tal, dime conta disto, non? Xa está, xa entendín todo. É dicir, era xente non tiñan que traballar como a nós, tiñan escravos, é dicir, as tarefas máis ingratas da vida estaban resoltas. Entón, tiñan moito tempo para exercer a democracia, para ir á asamblea, para formar parte dos tribunais de xustiza, para pensar, para debater. Entón, evidentemente, bueno, sabes que hai cidades na historia, pois a Viena de principio de século, esta outra, onde do século XX, porque xa estamos no XXI. Bueno, hai momentos en que hai cidades, a Florencia dos Medici, non? Que eclosionan porque evidentemente hai toda unha serie de xente que, bueno, que coincide que é moi intelixente, non? É moi experta, pero eu teño claro que hai outra cousa, toda esta xente que tiña este tempo libre para pensar tal, despois vivía en Grecia, que é o que me suxeriu a praia, non? E ese momento, decir, que clima, que maravilla ter o aceite de oliva, o don de Atenea, o aceite, a oliva, tiñan unha alimentación xa, entón, todo isto sumado, pois para min explica a xenialidade que é absoluta e que nos marca definitivamente para sempre. Falabas de outro termo que quero que me expliques ou que me intentes botar luz sobre pois as sinerxias entre o olimpismo e a democracia, non? É dicir, creo que son dúas das grandes cousas que nos legan os gregos e non podíamos deixar tampouco de falar dos vínculos que pode haber entre o olimpismo e democracia ou da maneira, un pouco no que estabas apuntando, de como os gregos entendían a súa naturaleza e a súa vida, non? Claro, entón,
digamos, olimpismo e deporte en xeral, non? Sí. É unha maneira, entre outras cousas, de manter a poboación, os homes, adestrados para calquer tipo de contingencia que explica, pois, derrotas dos persas como nas Termópilas e demais, porque non se pode esquecer nunca cando se fala de Atenas, das polis, que son cidadáns defendendo a súa vida, as súas familias e a súa democracia. Entón, os persas podían tener miles e miles de soldados, pero eran escravos. Eu creo que de alguna maneira, a ver como evolúen as cousas na guerra de Ucrania, pero agora se está chamando a poboación xa, despois do discurso de Putin, se está chamando a poboación e a poboación mellor di, pero eu por que teño que ir a esa guerra, non? Entón, claro, o nivel de defensa dos ucraínos é moi distinta. Están defendendo o seu país dunha agresión. Entón, aí tamén, bueno, pois non é o mesmo defenderse, defender a túa patria, defender a túa democracia, que che diga un xefe, que pode ser persa ou pode ser ruso, que tomei a decisión de atacar isto por razóns varias, non? Entón, aí creo que podemos tamén pillar algunha similitude no momento actual que é interesante. Sí, non temos esas treguas olímpicas, non, que tiñamos na Aí antigüedade. está. Eso sí que non o temos, é unha mágoa que polo menos non se tirase diso tamén, non, nesta sociedade actual. Duraba 3 meses, Bueno, pero de todas maneiras. Agora non a A temos. tregua sagrada. Agora non a temos. nin a temos, nin tan sequera, non? Mira, e con respecto a tregua, pola miña idade, claro, foi unha mágoa en toda esta racha que houbo nos anos 80 e tal, todos estes boicoteos, sí, os que non xogos se dos poderían 80, facer con unha 84, sí. tregua a grega, non? Claro, a de Moscú, despois a dos Ángeles, todo por temas políticos, non? Bueno, pois tamén é unha diferencia, non? Queremos unha tregua sagrada tamén para as Olimpiadas modernas. Fernando, por que é importante manter esa tradición olímpica e moitas máis tradicións, sobre todo, por que é importante que as sociedades actuais, e aí facedes fincape nesa campaña que levades a cabo a través das redes sociais coa plataforma SOS Clásicas, buscando pois darlle visibilidade á cultura grecolatina e que esa cultura grecolatina se manteña pois, no itinerario académico das novas xeracións. Por que é importante que a sociedade actual, que as sociedades vindeiras coñezan e saiban o que nos legaron os gregos e o que nos legou a cultura grecolatina? Mira, nas viaxes que organizamos a Grecia e Italia, na Sociedade de Estudios Clásicos para Estudantes, que, por certo, somos a única sección de España que o fai, importante dicilo, nós, cando imos a Grecia, temos un guía maravilloso que se chama Eleftherios, ou Lefteris, que é un sabio. Había 7 sabios en Grecia, na antiga, pois este é o octavo, un home moi sabio. E este guía dille aos rapaces, mirade, está moi ben coñecer outras culturas, pois visitar Exipto, Xapón, China, todas. Fainos millores, fainos máis ricos, espiritualmente, máis respetuosos, pero atención, cando se visita Grecia, ou tamén antiga Roma, pero sobre todo Grecia, porque é o berce de todo, estás visitando os teus devanceiros, estás visitando a túa familia, estás te visitando a ti mesmo de alguna maneira, porque, bueno, esta frase xa acuñamos durante as entrevistas do ano pasado, é que aí está codificado o noso ADN. Entón, claro, se unha sociedade quere esquecer quen é, bueno, pois entón, claro, somos moi libres de abandonar todo isto, evidentemente. Pero se queremos saber quen somos, por exemplo, no que nos atinxe este día, esta noite, non? Que son os Xogos Olímpicos, que é un espectáculo maravilloso. Dubido que non haxe alguén que non vese algunhas das competicións. Seguramente é o espectáculo moderno máis seguido, non só no ámbito do deporte. É maravilloso, é unha cousa alucinante. Logrou trascender pois a calquera sociedade, a calquera ámbito mundial, que iso, pois vindo dende o 776 a.C., é extraordinario, non? Mira, con respecto aos xogos modernos e buscando estas conexións, non?
cando os ointes de Radio Galega vayan á Isla de Paros terán que aterrar necesariamente en Atenas. Que pasen polo Estadio Panathinaiko tamén, que é Evidentemente, é extraordinario. emocionante, é extraordinario. Foi construído para a primeira Olimpiada moderna, Sí. que, bueno, xa empezaran antes con un millonario que facía unha especie de xogos, pero, bueno, o gran estadio, como coñecemos, é de 1896, é o único estadio do mundo feito completamente de mármore. Hai un olímpico hai un, como se chama? Creo que se chama olímpico tamén, que está en Roma na época de Mussolini, pero este é moitísimo, moitísimo máis grande. Está construído sobre xa un estadio antigo, grego, e de verdad que estar ali é emocionante, E eu creo que de alguna maneira, de feito hai moitos turistas non moi informados que pensan que é da antiga Grecia. Non o é, non? Pero sí que se inspira. Pero podería selo, Podería selo. É fermosísimo. Se non te informas ben, poderías pensar que é da antiga Grecia, non? Totalmente. É maravilloso. E eu sentime moi emocionado, E, bueno, fixemos as típicas carreiras cos rapaces cando estivemos sí, claro. E tal. E hai que visitar tamén Olimpia. Todo aquel que vai a Grecia é extraordinario visitar Olimpia. E ia decir que tamén fixemos as carreiras en Olimpia, entregando coroas de oliveira, que é emocionante, pero noutro sentido, porque aí pedras xa quedan menos, non? Sí. Pero é un lugar, tamén, recomendo encarecidamente, é fermosísimo, é que é pura maxia. Aínda que o templo de Zeus está totalmente tirado polo chan, as pedras e tal, pero bueno, saber que nese estadio se facían as competicións atléticas e demais é moi emocionante igualmente. Donde aínda se realiza, pois mira se hai vínculo, esa ceremonia de acendido do facho olímpico, que foi algo que recuperou Cardi nos anos 30 do pasado século, pero que se segue facendo na propia Olimpia. Exactamente, e esa chama pasea por todo o mundo, o cal tamén é unha cousa. Eu, nas do 92, pasou por diante da miña casa en Santiago. Sí, recordo perfectamente. No aspecto persoal, moi de seguir os deportes é Fernando Domènech ou non? Mira, a ver, sigo, depende de que deporte. Por exemplo, eu xoguei o tenis de mozo, vivimos unha idade dourada do tenis, non? Creo que levamos 30 anos neso, non? Cendarancha, Conchita, Feliciano, Ferrero, Correia, Nadal, Alcaraz. Mira, eu recordo de neno, cando xogaba o tenis e tal, que hai un edificio na Coruña, na Praza de Pontevedra, que, bueno, que había institucións e aínda sigue algún resto de administración do Estado, un edificio que parece un hórreo que está aí presidindo a praza. Bueno, leváronos a ver unha grabación en branco e negro, pero de filme, de película, porque non había vídeos ni nada, da victoria de Orantes sobre Connors, no US Open, e que foi, bueno, alucinante, ¿no? Para nós. E despois os primeiros Roland Garros de Bruguera e tal. Era todo moi emocionante, pero bueno, despois chegou Nadal e é que son cifras total. E este mozo de agora, o murciano, Alcaraz, ten unhas maneiras extraordinarias, alucinantes, A última, Fernando, que tal vai? Que antes falábamos desa campaña de SOS Clásicas, que tal está sendo a resposta da xente a esa iniciativa? Mira, a ver, quédanos polo menos todo este curso. Entón, nos presentámonos o 8 de marzo do ano pasado e tivemos un percorrido ata xuño, non? Nas plataformas, nas redes sociais, sobre todo en Instagram, acadamos máis de, bueno, son 1000 e pico de seguidores. Espero que esta semana sexan moitos máis, porque empezamos un sorteo de bolsas, que hai unhas bolsas así destas que se levan agora. Espero que os rapaces se animen moito a participar. Claro, a participar obriga a facer toda unha serie de cosas que ao final espallan a cousa, non? Pero non sabíamos que o que é a loita, chamalle así, a discusión coa Consellería, conquerir logros asinados, eso era moi difícil, non?
Entón, bueno, no resultado final do que é a aplicación dunha norma que ven de Madrid, isto non se pode esquecer, eles teñen unha capacidade limitada de actuación, non nos foi tan mal, sobre todo con respecto a outras comunidades. Entón, por exemplo, a cultura clásica de terceiro aumentou 1 hora. Eu, por exemplo, estou dando terceiro este ano e noto moitísimo a diferencia de dar 2 horas e 3 é moito millor, porque esas materias de 2 horas, xa non digo a de unha, pero as de 2 quedan moi verdadeiramente, incluso pois se un día non dan clase polo que sexa, xa son, sabes? Entón, notase moito, neso está ben. Hai unha asignatura, hai unha materia que se chama oratoria, pero que por o momento non fomos quen de que non la asinen de alguna maneira. É dicir, compromisos de sí, a materia de tal, isto todo é moi difícil de conseguir. Pero, polas informacións que temos, o que nos levou a iniciar todo isto, que foi unha campaña, unha actitude agresivísima por parte de inspeccións e demais, de pechar todo tipo de grupo que non tivese 5 alumnos. Apenas temos noticias de que isto ocurrise este ano. Entón, aí verdadeiramente é un inicio de curso infinitamente máis tranquilo que o ano pasado, e eu creo que esta campaña ten algo que ver. Nos creemos. Pois a ver se segue collendo forza, porque lembrar o noso pasado é fundamental para nos proxectar cara ao futuro, e lembrar a cultura, a tradición cultural grecolatina, pois é fundamental. Neste caso falamos do olimpismo, se non fora polos gregos seguramente nunca faríamos este programa, porque os Xogos Olímpicos non serían epicentro informativo deportivo a nivel mundial. Fernando Domenech, moitísimas grazas e moi boa noite, unha forte aperta. Unha forte aperta, Toni, e gracias a ti tamén e a Radio Galega. Así poñemos punto final a este Galicia en Xogo Olímpico. Lembren que regresamos o vindeiro sábado a mesma hora aquí na sintonía da Radio Galega, que poden seguir a nosa emisión a través da página web no noso podcast www.radiogalega.gal. Que sexan moi felices e que teñan moi boa semana.